Son Beli Martínez, son de Proxecto Socheo e ven a Carballo a presentar Proxecto Neme, un proxecto que fixemos cos alumnos de, do IES Isidro Parga Pondal. Son eh, me... que exista un festival como Carballo Interplay parece unha idea maravillosa porque estánse a facer moitas cousas na rede e creo que, aínda que a rede este fervendo, necesitamos espacios onde atoparnos, non físicamente. Son non me... Pasei varias veces por Carballo en coche, cando traballaba en Coruña, pero coñecelo creo que é a primeira vez que estou aquí. Os contidos digitais no futuro considero que van a modelar, xa están transformando non? totalmente o modo de relacionarnos, de acceder a determinados contidos, eh, creo que todo vai pasar por internet. Nos levamos traballando tres anos en Proxecto Xocheo, na Guarda, e sempre pensábamos que Proxecto Xocheo debería de haber un Proxecto Xocheo en cada un dos povos. Entón, a posibilidade que nos brindou o Concello de Carballo de facer un obradoiro cos os rapaces do IES Isidro Parga Pondal, pareceme que é maravillosa, non? Esa idea de por, de por fin materializar esa idea noutro sitio e foi superinteresante, non? Tamén convivir con rapaces cos que non estou acostumada a convivir, que son rapaces nunhas cidades que están en plena transformación, como eles manexan a tecnoloxía, os coñecementos que teñen, as ferramentas e tamén o intercambio que está que estiveron creando cos seus avós, cos suas familias, parece, parece unha experiencia máis que interesante. Considero que si sí, se pode vivir de facer contidos en internet, e máis, moita xente xa está a vivir disto, o que pasa que tamén é unha das asignaturas pendientes para moitos de nós, non? tratar de economizar e rentabilizar todos estes procesos que xurden a rede de maneira máis ou menos informais. Carvalho Interplay, mola mazo.